Todo o mundo quere ser galego e non faltan os motivos. Somos o país da muralla de Lugo e da Torre de Hércules, das Centolas e do Lacón con Grelos, de Rosalía e Castelao, das Illas Cíes e do Río Miño. Cun país como este que non quere ser galego. E os que xa o son buscan perfeccionarse. Pero onde conseguir o título de galego diplomado? Agora é fácil con Collidos nas Patacas. Collidos nas Patacas é un curso nada acelerado para ser galego ou galega sen esforzo. Hoxe en Collidos nas Patacas aprenderemos todo sobre como empregamos os galegos unha das ferramentas agrícolas por excelencia, o tractor. E permanecede atentos porque para a segunda lección descubriremos a receita do pan galego. Comeza Collidos nas Patacas, o noso curso práctico e nada acelerado para ser galego diplomado. Que gusto dá ver as leiras traballadas. Oe, María, ti tes tractor? Teño. É vello, está bastante estartelado, pero vai tirando. Que envexa, porque eu non teño. Non tes tractor? Ni siquiera un chimpín pequeno? Non teño nada. Non tes tractor? E consideraste un galego diplomado? Pero xa hai un tractor en cada casa, Paco. É máis, está considerado como medio de transporte galego por excelencia. En fin, María, creo que estás a ser un pouco exagerada. Non é necesario ter un tractor para ser un galego diplomado. Agora ben, saber abrir uns regos non ven nada mal. Prestade moita atención porque imos afondar nesa relación tan especial que temos os galegos cos tractores. Lección primeira. O mundo do tractor. O tractor non é un invento galego, pero é un elemento tan común no noso campo que xa o sentimos como algo propio. É unha das máquinas máis completas que existen. Son vehículos todoterreo. Tiran, empuxan e poñen en funcionamento outras máquinas, ademais de arrastrar remolques. Nacen coa Revolución Industrial e a comezos do século XX xa eran comuns en moitas partes do mundo, pero en Galicia son relativamente recentes. Non comezamos a empregalos ata os anos 60 e logo sustituíron os bois, as vacas e os cabalos nas labores máis pesadas do campo. Hoxe temos rexistrados máis de 150.000, grandes, pequenos, modernos ou clásicos. No rural son unha ferramenta imprescindible. Valen para ir a apañar patacas, para ir ao monte a por leña e mesmo para ir á compra. Está claro que os galegos temos unha relación especial cos tractores. Cando un galego quere comprar un tractor, onde vai? Pois ao concesionario, e neste levan máis de 30 anos vendendo e reparando todo tipo de maquinaria agrícola. É o sitio propio para comezar unha lección sobre os tractores. Hola, Lito. Hola, bons días. Como estamos? Estamos ben. Lito Saavedra, mecánico de tractores collido nas patacas. Leva case 30 anos reparando maquinaria agrícola e non hai avaría que se lle resista. Se queres comprar un tractor, fíate do que el che diga. Aquí se ven alguén que consello lle dades para que compre un tractor, que ten que mirar. Hombre, primeiro é saber un pouco a idea do cliente. Que necesita o cliente? Según necesita o cliente, enseñamos os tractores. Para traballos moi pequenos, moi fintas, moi reducidas, isto que se usa un huerto pequeno, pois un tipo motocultor ou así. Os motocultores son estes. Sí. Isto... Estos son para moi pouco espacio, moi pouco traballo, e bueno, fan mover o corpo. Meterías unha velocidade, soltarías o embrague e xa se pondría a andar. Isto sería para alguén que ten unha parceliña pequena, Moi pequena, sí. que quere, e alguén que xa teña unha cousiña máis grande, que quere o tractor para usalo, xa non digo a nivel profesional. Sí, vamos, temos aquí deste tipo, por exemplo. Este tractor ten 21 cabalos. Sí, é comodísimo, fácil de traballar con el. Home, Ademais, quedache ben, Sei ben, A verdade, sí. teño planta de tractorista, eu, Sí. E este tractor para que serviría? Este tractor é un tipo motocultor
para pouco traballo, pero para facelo cómodamente. E canto pode costarse unha máquina destas? Es poden darnos 10.000 euros, 8.000 euros. Hai que facer un pequeno investimento. Por supuesto, para andar cómodo hai que investir sempre. Home! Mira, este é un tractor que, hombre, non é para profesional, ou si é para profesional, dependendo do traballo que vai a facer, pero se é un tractor para traballar un pouco nunha casa. De 30 a 50 cabalos. Chámanlle tractorinos. Tractorinos. Efectivamente. Xa despois deste, se queremos un modelo máis grande, se temos unha explotación máis profesional... Vamos a ver, para ir a algo máis profesional, vamos a ir hacia fora. Home, é que para que a lección sexa completa, necesitamos coñecer todos os tipos de tractor. Entón, aquí fora xa tedes as máquinas máis grandes, non? Sí, máis grandes e máis pequenas. A veces este, por exemplo, é unha máquina xa profesional. Esta é profesional. Sí, tractores fruteros, reducidos, robustos, fuertes e para traballos específicos, lógicamente. Específicos de que clase? Moi fácil. Nas viñas, por exemplo, no Albariño, zonas de monte, xa hai as plantacións están a unha medida reducida. Despois, para unha granxa, temos este tipo de tractores. Chámalle tractores estándar. Tractores estándar. Sí, por exemplo, 90 cabalos. 90 cabalos é unha cousa 80, potente 100. para ser un tractor. Hai tractores para traballar nas viñas, na madeira ou nas granxas de vacas, por exemplo. Isto sería pois, para alimentar o ganado, para ir buscar a comida diaria, para a limpieza, para traballos diarios. Para tema de plantacións, de plantar o maíz, onde todo, aquí un tractor xa máis grande, un profesional. Estes son os que me gustan a min. Un día profesional, 200 cabalos para arriba, automático, para grandes explotacións. Clarísimo, tipos de tractores. Prestade moita atención, aspirantes. Segundo o uso que lle vayamos dar, podemos escoller entre distintos tipos de tractores. Primeiro, temos os famosos chimpins. Teñen 2 rodas, 4 corremolque e úsanse para traballar nas fincas pequenas. Despois están os tractores básicos, de 4 rodas e até 21 cabalos de potencia. Os tractorinos sonche algo máis grandiños, chegan aos 50 cabalos e úsanse en fincas máis xeitosiñas. E logo, os que máis usamos os galegos son os semiprofesionais. Son de 2 tipos, os propios para traballar terreos complicados como as viñas ou o monte e os tractores estándar, que se usan nas granxas e que teñen entre 80 e 100 cabalos de potencia. Por último, quedan os profesionais, de 200 cabalos. Empréganse en grandes explotacións como plantacións de millo ou explotacións madeireiras. Xa vedes, aspirantes, temos tractores para todos os gustos e usos. Non, xa vexo que... O primeiro que deixa pampo a un principiante é o tamaño das rodas. Claro, necesitas para mover todo Sí, isto. lógicamente. Pero estas rodas teñen que pesar moitísimo, xa unha roda soa. É que non teñen agua, se non pesan moito máis, si son moi pesadas. Ah, porque poden ter auga Sí, dentro. sí, a veces para poñerlle peso outras dos, sí, lle poñen agua, sí. Vaya, esta roda é fácil de cambiar? Hombre, para unha persona sola non. Se queres probar, probamos nunha, a ver como... Ah, pero tamén reparades aquí Sí, rodas? sí, reparamos. Home, pois claro que quero probar. Aprender a cambiar unha roda de tractor é para valentes. E ademais isto pide os seus preparativos. Atentos que aí vamos. Bueno, se queres probar, vas ter que poñer a funda porque tes que traballar. Se traballo nun taller, teño que vestir como un mecánico. Lógicamente. Vexo do Atlético. Ves ao Atlético, vamos. Ui, Hombre, por lo menos vese a funda no meu debido. aspirantes, xa estou listo para traballar nun taller de tractores. A ver que tarefa me encarga aquí Lito. Porque é moi importante coñecer que tipo de mantemento precisa un tractor antes de facerse con un. Intenta. Está duro, parece, eh? Sí, está un pouco duro. Isto empeza ben, que non decaia. Estaba máis duro, Bueno, pois agora o seguinte paso é suspender un pouco o tractor. Este tractor canto pode pesar? Este tractor anda sobre 4.500 kilos. Non me vai a caer en riba a roda. No. Esta roda, ao ser tan plana, aguántase sola. Esa está. Xa está fora, non? Sí.
Podes deixar solas que se aguanta perfectamente. O normal dunhas rodas destas se te duran sobre 4.000 horas. E logo un tractor quere moito mantemento, cambios de aceite, de filtro... Sí, normalmente cada 100 horas, pois os aceites hidráulicos, todo isto, cada 500 horas hai cambiares. Un tractor destes, para sacarlle utilidade, o que hai que conectarlle unha máquina detrás, unha fresadora, unha... Sí, señor, e cada traballo ten a súa máquina. Non só hai arados e remolques. Sí, hombre, hai máquinas. Podemos velas? Sí, claro. Se me podes amosar algunha. Vamos. Porque aínda que o de pasear está ben, o galego que se fai cun tractor é para poder traballar. Así que vexamos eses accesorios, pupilos. É un atomizador. Atomizador. É para sulfatar os viñedos, ou por exemplo, os perales, cousa desta. Este é para estender a erva. Para estender a erva? Sí. Esta creo que xa vin algunha vez, Sí, estas dos son arrancadoras de patatas. Claro. Arrancando patacas xa estiven, disto xa algo sei. Comecemos por pescudar que accesorios pros tractores coñece a xente na rúa. Sabes que maquinaria agrícola se lle pode enganchar ao tractor? Levan empacadoras, levan cisternas, remolques abertos, remolques pechados. Arados, a grade, a fresa, o remolque, o cargador. Rotativas, que sei yo, hilaradoras, encintadoras, precintadoras. A cisterna, Remolque, a máquina de facer os bolos, abonadora, abonadora. Os arados, unha fresa, unha desbrozadora. Remolque, cargador, rotativa. Un picador, podemos enganchar unha rotativa, podemos enganchar unha fresadora, podemos enganchar 50.000 cousas que hai, Os galegos, ademais de saber usalos, tamén os fabricamos. Se nos achegamos á comarca de Ordes, poderemos visitar unha das empresas punteiras na venda de maquinaria agrícola. Estou en Tordoia, na comarca de Ordes, unha zona eminentemente agrícola e gandeira. Aquí hai uns 40 anos unha empresa empezou a fabricar maquinaria para os labregos da zona case a nivel artesanal, pero foron medrando e hoxe son os líderes nacionais na produción de trituradoras para tractores. Case nada. Hola, Javier, ¿qué tal estás? Hola, Paco, buenos días. Buen día. Aí ven. Javier Cancela, fabricante de maquinaria agrícola collido nas patacas. Dende que hai uns anos tomou o relevo do seu pai e se fixo cargo da empresa, non fixeron máis que medrar. Exportan as súas máquinas a medio mundo. Estas máquinas que tedes aquí que son para montar en tractores, imagino, non? Sí, para uso agrícola. E como se vos deu por montar unha fábrica de máquinas destas nunha aldeiña como é Anxeriz? Bueno, a empresa é unha empresa familiar que creou o meu pai fai 40 anos, máis de 40 anos, e empezou como un taller mecánico. E co tempo empezou a fabricar algunhas máquinas e hasta o día de hoxe que dedicámonos solo exclusivamente á fabricación. Pois eu teño curiosidade por ver como fabricades unha máquina destas. Poderíasme amosar un pouquinho? Non hai ningún problema, pasamos. Claro que sí. Ten que ser curioso ver como se fabrica unha trituradora. Pois esta é a parte onde empeza todo o proceso de fabricación dunha máquina. É a parte de diseño. Porque estou vendo que aquí traballades para cousas relacionadas co rural, co campo, sí, pero hai moita tecnoloxía metida. Sí, sí, a verdade que sí. Por exemplo, o software que están usando aquí é puntero a nivel mundial. Equipos de Fórmula 1 diseñan os coches con esta tecnoloxía. Diseñan os coches con esta tecnoloxía? O equipo Red Bull, por exemplo. Sí que hai nivel no deseño, tal que na Fórmula 1, mi madriña. Imos ver como as ideas pasan do ordenador á fábrica, empezando por cortar as pranchas de aceiro. Aí entra a materia prima e a máquina o que fai é o corte do chasis e do resto das pezas da máquina. Aquí é onde se plega a chapa. Estalle facendo as marcas por onde ten que dobrar a chapa. Sí. Como que fai un avión de papel, vamos. Isto... Como se fora plastilina. Como se fora plastilina tal igualito. Cual. E todo isto é para facer trituradoras. Por exemplo, esta peza. Isto que é?
Este é un rotor dunha máquina forestal. Un rotor dunha máquina forestal. Isto que quere decir? Que isto é o que tritura os restos forestales? Sí, as ramas que quedan despois da tala da madeira e os tocóns do suelo. Digamos que hai unha trituradora máis básica e outra que se encarga de desfacer materiais máis grosos. Sigamos, que falta? Por esta zona deduzo que o que lle estades dando xa son os últimos toques, non? Pintura... E o montaxe. É a montaxe definitiva. Estas xa son as máquinas prácticamente listas para sair ao mercado. A punto de acabar. Esta vai para Francia, estas son para o mercado nacional, aquelas dúas máquinas forestales son para Rusia. Para Rusia? Pois sí que chega longe as máquinas galegas, estou vendo, Por aquí, pola zona, non hai ninguna máquina destas traballando? Sí, sí. Temos aquí un veciño que ten unha empresa de servicios que ten ademais un tractor que é dos máis grandes de Galicia, triturando no monte con unha máquina desas. Un tractor dos máis grandes de Galicia? Sí. Un tractor dos máis grandes de Galicia? Eu quero ver funcionar ese tractor. Non podemos acabar esta lección sen ver un dos tractores máis grandes de Galicia. Está claro. Moitas gracias, Javier. Encantado, gracias. Javier dixo que o seu veciño tiña un dos tractores máis grandes de Galicia. E debe ser este, desde logo, é unha máquina espectacular. E aí o tedes, pupilos. Un dos tractores máis grandes de Galicia triturando restos dunha tala no monte. Que tal, Codesal? Buenas. Que tal? Moi ben. Manuel Codesal, tractorista collido nas patacas. Tes unha finca chea de broza e non sabes por onde empezar. Pois el métese co tractor e arrasa con todo. Toxos, eucaliptos, o que se lle poña por diante. Dixeronme que tiñas un dos tractores máis grandes de Galicia, eu pensei que igual exageraban, pero chégalle, non? Pois xa ve que non. É un tractor que ten sobre 400 cabalos de potencia. E que a máis fíxate, esta roda máis alta que a min. Sí, é unha roda un 800, leva 80 centímetros de campo, por fai falta que é un 80 centímetros de ancho. De ancho a roda. Quere dicir? Sí. Por fai falta porque entre as dúas cousas pues, pesa 22.000 kilos. E consume moito. Consumo un finca como esta así con casca sobre 50 litros hora. 50 litros hora? Sí, iso... unha media. Iso é bastante. Iso é bastante, Iso sí. é bastante. Ao final do día é bastante, sí. Pois eu quero ver funcionar, Pois quero ver queres como traballa subir isto. e probalo? Eu subo contigo, claro que sí. Pero contigo, non me fagas conducir isto que a min dame medo. Suba e séntese aí. É que o que nos preocupa é ver como funciona un aparato como este. Utilizar agora a máquina trituradora hai que ir marcha atrás, non? Marcha atrás, sí. E como fago para baixar a máquina? Isto aquí nesta palanca, pues baixa a máquina, pues, e subes, e pues darlle un brusor hacia atrás. Darlle un brusor para atrás. E eu dou o acelerador para diante. Sí. Pero esta máquina arranca con todo, Isto se lle pos un eucalipto destes grandes diante, tira. Eso tiro o eucalipto, unha vez que o tes tumbado, pues despois pódelo desbrozar, faz todo estira do eucalipto. Tumbao e tritura. Sí, ás veces hai toradas, troncos de 30, 40 centímetros no monte que se olvida ao madrista e nos pasamos e desaparece. É a primeira vez que utilizo unha máquina e máis unha así destas características. Sí. Pero é agradable a sensación de ir triturando, Sí, sí, sí. Entendo que che guste este chollo, Ops, o que pasa é que creo que a min venme algo grande. Pois vou ver se aprendo cunha cousiña máis manexable e non con este tractor de 400 cabalos. Vale. Tamén a máquina que tes. Vale, a verdade gracias. que dá gusto. Párame isto de todo, por favor, que quero baixar. Despois de probar unha máquina como esta, xa comprendo un pouco mellor por que nos gustan tanto os tractores os galegos, que serven para todo. O que está claro é que para completar a lección eu teño que aprender a conducir un tractor, pero vou ter que empezar con algo máis pequeno. Mercamos un tractor. Moito ollo, pupilos. Os galegos os tractores gustanchenos ben.
non fai falla moito para convencernos de mercar un. De feito, fomos a comunidade na que máis aumentaron as vendas só por detrás da Rioxa. E cales son os top vendas dos tractores entre os galegos? Pois os chimpíns, home, non puxémoslles ata nome propio. Senón, sempre podemos optar por un de segunda man, que niso somos os primeiros de España. Malo será que non dure os seus 20 anos. Claro, despois do tractor sempre queda o come de mercarlle algún accesorio, que o ano pasado os galegos fomos os que máis mercaron cisternas, remolques e colleitadoras para traballar as leiras. En fin, alumnos, xa vistes que preciso unhas boas clases para aprender a conducir tractores. Por iso quedei cun dos mellores profesores que se poden atopar. José Antonio leva anos vendendo tractores e explicándolle aos seus clientes como manexalos. A ver se hoxe consigue que aprenda eu. Paco, buenos días. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Moi ben. José Antonio Noia, comercial de tractores collido nas patacas. Cada vez que vende un tractor, preocúpase por explicarlle ao cliente todo o que pode facer con el. Como profesor, ten moita paciencia e hoxe vaina necesitar. Entón, José Antonio, este é o tractor que me tes preparado para aprender a conducir eu. Este é o tractor ideal para conducir Paco. Ideal, non será moita máquina para mí? No. É un tractor adaptado, fácil de manejar. Se anduveches algunha vez co coche, este casi é como manejar o coche. O coche sí que o levei algunha vez, sí. Vas a aprender fácil. Seguro que sí? Sí, hombre, valo a manejar fácil porque é casi como coche. Que potencia ten este tractor? 60 cabalos. 60 cabalos, 60 parece. cabalos. Entón sí que pode ser máis ou menos doado de manexar. Nada. Pois por onde empezamos? Venga, sube para aquí que te empezo, te explico xa o manejo, sube. Subo séntate, directamente? Sube, séntate, que te explico máis. Parece sinxelo, pero mellor é non confiarse. Aquí son embrague a fondo, a ver se das. Espera, cade o embrague? Este é o embrague, este é o pedal. Este é o embrague. Como no coche, son No os pé pedales. esquerdo. Pero isto sería para ir para diante e para atrás. Ti pisas embrague, como no coche, e sin parar xa cambias aquí de diante. E aquí cambia las marchas, xa chas leva marcadas, primera, segunda, tercera e cuarta. En fin, isto xa é para manexar o apeiro de atrás. Eso para subir e baixar os brazos, para levantar e baixar a fresa ou a desbrozadora ou o que Deixámolo para utilices. despois, que Correcto. con conducir confórmome. Isto sería o acelerador de man, para acelerar ou desacelerar, darlle máis revolucións ao motor ou menos, e ese sería o de pé, o pedal ese pequeno é o de pequeniño pé, de eso aquí. mismo. Moi ben. Pero de verdade un paisano que manexa un tractor se aclara con tanta palanca como ten isto? Hombre, o primeiro día o mellor non che queda todo, pero ao que te familiarices un pouco co trator dentro dos días xa manéjalo perfectamente. Encendemos, damos a encender e manejamos. De su tractor. Aí está o tractor xa encendido. Sacamos a marcha, soltamos o embrague, pois non arrancaría solo. Xa solta despacio e xa vas para hacia adiante. Aí Ui, vas. ten reprise, Podemos meter unha marcha máis corta, que vas máis a despacio, pero tampouco é larga este. Non é larga esta. Nada. Esta está ben para empezar. Vas ben. Solto embraga despacio, que vas Aí. ben. E xa te man... Podo moverme por onde queira. Podes te mover pola finca perfectamente, xa te manejas. Vamos a ver. Xa te manejas perfectamente. A ver, primeiro marcha atrás, para diante. Non nos vai nada mal, pupilos. Aí apaga o tractor, tiras freno de man. Pois Freno de man, que é isto de aquí. Claro, pois está nunha pendiente, tens que tirar o freno de man. Imagino que conducir un tractor máis grande será máis difícil. No, máis fácil, posiblemente máis fácil, porque a caixa de cambios o mellor xa non tens que cambiar marchas, é como un coche automático. Aceleras, freno, acelerador, nada. Eu pensei que sería ao revés. No, máis fácil, eche máis fácil. E non terás por aí un tractor máis grande para Teñen probar? un grande que podemos probar, verás como che máis fácil. E te encontras incluso... Falando de tractores de gran cilindrada, sabedes que documentación fai falla para conducilos? Sabemos que documentación precisamos para conducir o tractor? Eu creo que é un carné, pero non sei que carné, non sei que clase de carné é, non sei. De tractores, especialmente para tractores. Imagínome que o veu. Non sei exactamente se hai un carné solo para tractores, pero o de conducir xa che chega. Que tes o carné de conducir, penso que che valerá, non? O carné de tractorista? Pois o B1, supoño, o de automóviles. Non sei se te fai falta algún de vehículos especiais. Xa teño aquí, no peto. A ver, enséñame. Xa para o tractor tamén, máis este, valan os dous. Non anda moi lonxe a xente da rúa. Que nos conte José Antonio que fai falla para conducir un tractor.
Co carné B podes conducir calquer tipo de tractor, de do máis grande ao máis pequeno, en principio. Ajá. Seguro, tens que leválo seguro, tamén no vehículo, como nun coche, e te la ITV ao día se o seu tractor ten máis de 8 anos. Nun tractor hai que ter moito cuidado para non volcar, porque ahorita vamos a oír falar de accidentes. Sí, bueno, accidentes, pero normalmente son tractores antigos, que non teñen estrutura de protección, bastidor de seguridade, nin teñen cabina homologada, nin nada. Esos son os tractores que hai accidentes e está habendo bastantes mortes. Entón, neste pode ir totalmente tranquilo. Neste tractor, non ten problema ningún. Este tractor, aínda que lle volque, a estrutura de protección é indestruíble. Pode dar o tractor voltas que non se destruye. Arriba, Paco. Imos alá. Alá vamos. Caña que? A ver. Bien. Esto, cinturón de seguridade, é igual que no coche. Cinturón de seguridade? Sempre o debes poñer con cariño, eso mismo, como o coche. No, pero este é o que digo eu. Cinturón. Como dos avións, vai aquí na cintura. Para se hai un accidente que non salga despedido. Toma de nota, aspirantes, as medidas de seguridade son fundamentais. Se queremos aprender a conducir un tractor, temos que aprender tamén a evitar accidentes, exactamente igual que nun coche. Como seguimos, José Antonio? Bien, seguimos. Volante regulable para poñerte cómodo. Ben, este o freo tamén e este o acelerador. Con embrague. E aquel o acelerador de pé. E este o acelerador de pé. Vámoslo a encender e xa verás como che fácil de todo. Dirección, como no coche. Ahora damos hasta a velocidade que queiramos correr. Hasta os 50, que é o máximo que se permite en España. O freno de manxe é automático, como dos coches modernos, conecta e desconecta automáticamente. Ai, non sei eu se me lembrarei de tanta cousa. Isto é prácticamente todo automático. Canta modernidade, isto non hai nos coches, Pois casi, que os tractores hoxe son máis sofisticados que os coches. Queres arrancar, aceleras, outra vez arrancas. Isto valeche incluso para ir a tomar o viño, se queres. Home, cunha máquina menos potente tamén podes arreglar, Vas mellor que no coche. No, aquí vas cómodo. Climatizador, se queres. Climatizador. Climatizador. Aire acondicionado. Aire acondicionado. Vaya. MP3, se queres, Bluetooth o teléfono, hostia. Aceleras, corres, soltas, xa non necesitas frenar nin nada, xa para ir automáticamente. Cámara de visión traseira. Cámara de visión traseira, ves? Cámara de visión traseira. Estás vendo a finca, para que non teñas que mirar para atrás, mira para a cámara, que así non vas ca cabeza girada. No, xa vexo, xa. Non, xa vexo. Pupilos, estou por cambiar o meu coche por un tractor destes. Está me gustando de... Al final vas ter que comprar un tractor, Paco. Bien, Paco, pois este é o tractor que debes comprar ti. No, é que estou vendo que ao final isto de conducir tractores... Vas disfrutar máis nel que no coche. Vas disfrutar máis que no coche. E canto me pode costar un tractor como este? 170.000 euros. 170.000 euros. Eu compraba un, pero ten que ser algo máis barato, Bueno, miraríamos a ver o que che podo facer, hombre. É que xa levamos toda a información necesaria para mercar un tractor. Só falta negociar. Repasemos, aspirantes. Repaso da lección. Temos distintos tipos de tractores que se clasifican polo seu tamaño e potencia. Basicamente, os galegos empregámolo pra agraria ou pro monte. E moito ollo, que en Galicia fabricamos todo tipo de maquinaria agrícola para facer eses traballiños co tractor. Xa só nos queda aprender a conducir. Coidadiño non confundirse de panca. Pupilos, ao final José Antonio convenceume e xa teño un descapotable para ir á praia. Con este tractor, seguro que triunfo. Continuamos encollidos nas patacas. E para a segunda lección do noso curso para ser galego titulado, imos coñecer os segredos para facer un pan da mellor calidade. O pan galego. Os galegos non sabemos comer sen pan. É normal, pois temos un pan boísimo.
E ademais, para todos os gustos. Temos pan de centeo, pan de trigo, pan de millo. Temos a mellor materia prima e tamén unha arte para amasar. Moi atentos, aspirantes a galegos diplomados, porque hoxe imos aprender a facer pan. Lección segunda. O pan galego. Poucos pans no mundo teñen tanta sona como o pan galego, aspirantes. Pero a que pan podemos darlle a denominación de galego? Pois o elaborado cunha porcentaxe entre o 20 e o 50% de trigo ou centeo do país. A fariña galega é unha fariña con forza, é dicir, con máis glute, e consinte en longas fermentacións e amasados. O pan resultante debe ser hidratado, cunha miga moi lixeira e esponxosa, e unha codia finiña, crocante e con múltiples tons dourados. Un pan rico, rico. Unha das construcións máis representativas da nosa terra son os muiños, que están intimamente relacionados cos cereais. O trigo, o centeo, o millo son os ingredientes principais do pan. Por iso, antes de nada, imos a coñecer o funcionamento dun muiño, todo da man de Moncho, o que imos acompañar no seu día a día. Hola, Moncho. Hola, María. Que tal? Como estás? Moncho Cuiña, muiñeiro collido nas patacas. A súa familia rexenta este muiño dende tempos do seu bisavó, cando se aproveitaba a moenda para mocear. Ampliaron as instalacións e hoxe fan fariña para toda España. Onde estamos? Estamos no meu muiño, na parroquia de Prado de Lelín. Estamos aquí pegados ao río Santa Lucía, que é unha afluente do río Deza. E é moi importante este río para vos? Para nós, sí. Para mover e para moer as pedras e para moer a fariña. Explicaríasme, enseñaríasme a moer nese muiño de auga? Sí, pero para moer no de auga temos que subir a abrir a comporta para o pozo. Pois vamos logo. Vamos. Imos, María, que está moi ben para a nosa lección saber como se controla a auga que move o muiño. Atentos. Sí, este é o canal de captación de auga. Sobre 100 e pico metros encima da propiedade, pegado ao río. Apartamos por este canal, imos regulando o caudal para que non quede o río sin caudal. E logo ven todo por aquí e aquí temos que controlar. Este é a do sobrante e este é a que entra po pozo onde vai para as buxas, que é o que fan mover a pedra. E aquí o que temos que facer sería cerrar un... Cerrar o que é a do sobrante, porque non nos estábamos utilizando, e agora collemos e abrimos para o pozo. Entón, cerramos esta. Esta abrímola. Esta abrímola. Veña, ti ponte unha e eu ca outra. Moi ben. E xa acabamos antes. O caso é ter auga dabondo que mova a pedra do muiño e que nos axude a ter un dos ingredientes fundamentais para facer pan, a fariña. Bueno, a ver se conseguimos moer o noso cereal. Porque aquí cantos muiños tedes? Aquí temos 7. Hai 7 pedras. E temos dúas de auga e 5 de corriente. E todos moen o mesmo? Todas moen trigo, e unha maior moe trigo e moe os outros cereais, como é millo e centeo. E hoxe que imos moer? Hoxe imos moer trigo. Temos aquí o almacenaje. Este é un silo de almacenamiento do trigo. Entonces, antigamente botábase a man, pero hoxe está totalmente automatizado. Totalmente automatizado. Ora, para que vexes como se facía antigamente, que vexes o cereal e non só a través do cristal, vou coller aquí un pouquiño que teño nun saco, voume subir aí e vouche botar na tolva para que vexes ti como funciona. Mentre a auga do río empeza a mover a pedra do muiño, imos botando o trigo a moer. Clarísimo, o pan galego. Pupilos, o pan é un dos alimentos básicos da nosa dieta. Non pode faltar. Faise con fariña, auga, sal e fermento. O cereal máis empregado para facelo é o trigo, seguido polo centeo, a cebada, o millo e mesmo o arroz. Sí. Sen dúbida, a fariña é o principal ingrediente. Así que para un bo pan, primeiro compre ter unha boa colleita de cereal. Cereal que moemos para separar o relón da fariña. Fariña que despois empregaremos para facer multitude de pans ricos. Vemos como cae por aquí o trigo. Sí. E funcionaría? Pois hai unha pedra fixa neste sentido, e a deriva móvil. Entonces, ca fricción, o cereal cae no medio
e faise fariña. Si queremos unha fariña dun determinado grosor, un poquinho máis grosa, un poquinho máis lixeira, podríamos regular? Si, iso é o nivel de extracción da casca e da fariña. Iso facémolo na peneira, depende do tamiz que ti lle metas, é como un colador, non? Moi finiño. Depende dos tamices que lle metas, podes ter unha fariña máis fina ou máis grosa. Neste proceso non se podría facer? Neste proceso non. Bueno, e agora vemos que cae o trigo por este conducto, pero onde está a fariña? A fariña vai por aquí. Unha vez que está chea a caixa, vai expulsando a fariña constantemente, non? Debería sendo isto. Sería xa... Esta sería integral. A nosa fariña de trigo. Está sin peneirar, sin tamizar. Fariña integral. Toma de nota, pupilos. E agora temos que saber como conseguimos a fariña normal. Atentos ao seguinte paso. Vai hacia ali, sube a peneira e ali... É onde se distribúe a un lado ou a outro. Efectivamente. Que dous sitios teríamos? Pois temos un silo para a casca, que é o salvado así, por decilo, que aquí vendémolo para animais, e pois temos o silo da fariña que ven sendo este. Aquí normalmente imos ensacando día a día, imos vaciando todos os días, e donde repousa nos sacos. Uns 15 días repousas a venta. Entonces agora que temos que facer unha vez que temos aquí este silo a tope? Ensacar. Ensacar. Axúdoche como vayas mandando e sacamos o que damos. Mansa obra, María, a empaquetar toda esa fariña. E ala, despois de 15 días xa está lista para ir aos mellores panadeiros, reposteiros ou o establecemento que queira empregar fariña 100% galega nos seus produtos. Moncho, e esta fariña cantos kilómetros viaxa? Pois esta sobre 500 e pico kilómetros. 500 kilómetros, pero logo onde vai? Esta é para Madrid. E despois distribuídes máis lonxe? Distribuímos en toda España a través da xencia e cos nosos medios de transporte en todo Galicia. Pero ainda non terminamos o pedido doxe, non? Pois non, ainda queda. Ainda quedan máis sacos? Quedan. Menudo traballo temos. É o que queda. Continuamos? Veña. Meus queridos alumnos, xa sabedes todos os pasos que temos que seguir para poder en funcionamento un muiño e convertir en fariña os grans de trigo. Pero permanecede moi atentos, porque agora toca meter as mans na masa. Fariña, auga, sal e fermento ou masa madre. Con estes 4 ingredientes faise un dos alimentos base da dieta galega, o pan. Pero aí está a graza, aspirantes. Cunha receita tan sinxela fanse infinidade de pans distintos. Segundo sexa a fariña teremos pan de trigo, centeo ou millo. A máis ou menos auga conseguiremos unha miga lixeira ou compacta. E segundo a forma teremos barras, bolas, moletes ou roscas. Outro factor que influe moito no resultado final é o tempo que lle deamos a masa para levedar e o pan para fornecer. Dende logo, temos pan para todos os gustos. A ver, en noite estamos no concello de Neda, ao pé da ría de Ferrol. Aquí fan un dos pans máis recoñecidos de Galicia, o sitio perfecto para continuar coa nosa lección da man dun novo experto en pan. Pero, María, que facedes a estas horas? Juan, xa é a 1 da mañá, pero ponde me mandas? A traballar como os panadeiros. Tan cedo? Tan cedo. Sempre traballan de noite os panadeiros? Sempre traballamos de noite. Juan José Pita, panadeiro collido nas patacas. Leva un cuarto de século sendo un dos panadeiros de máis sona de toda a comarca. E que mellor nos pode contar por que é tan característico o pan de Neda. E por que é tan característico o pan de Neda? O pan de Neda é característico pola súa miga esponjosa e pola corteza dura que ten, crujiente que ten. E onde lle ven esta fama? Pois a fama lle ven de... fai séculos había aquí os fornos reales. Se dicía, non estou fijo de todo, que había aquí os fornos reales, que era onde cargaban os barcos da Real Flota Española. E pola agua do río Velelle. Xa daquela se facía o pan de Neda... Da agua do río Velelle. Pupilos, o pan gústanos tanto que non deixamos de darlle voltas á cabeciña para conseguilo pan ideal para cada quen e para cada momento, será por opcións. Comezamos incorporando as baguette, as chapatas ou o pan de molde. Logo veu a moda dos integrais e tamén lle botamos froitos secos á masa.
Pero dende os últimos anos podemos comprar pans tan especiais como o de alga, a chapata de cristal, estas barras retorcidas ou o pan de 7 cereais. Que nos saque todos leva premio. Hoxe vas-me aprender a facer pan de neda? Pan de neda, vamos alá. Xa non sei moito horas, non? Xa non sei moito hora de empezar a traballar. E que nos fai falla para facer pan, Juan? E ben necesitamos fariña, auga, sal, con eso sacas pan. Con xa temos pan. Xa temos pan. Pero a maiores botamos algo máis. A maiores aquí necesito botar algo máis. Que diferencia hai entre unha fariña e a outra? Porque o saco xa vexo que é diferente. Son diferentes, mas a gran forza que é a que nos levanta o pan. Que sería esta de aquí? Que sería esta, unha fariña fina. Moi suave, moi sí. suave. E temos unha fariña flosa, toca, é máis gorda, máis... Non é tan fina como a outra. A diferencia é que esta é gran forza, sí, que é a que nos levanta, que nos vai levantar todo o volumen do pan. Esta é a flosa, que é a que nos vai deixar traballar o pan. Pois vamos engadindo, eu axudo, sí. Cantos kilos imos botar aquí, Juan? Aquí vamos facer unha masa grande. Atentos todos, que imos ver a fórmula secreta do pan de neda. Botamos fariña frouxa, fariña de forza, integral tamén, e, por suposto, non podía faltar a fariña do país. Vai nos sair unha masa ben xeitosa. Botamos o sal ou cando lle que botar isto? Botamos o sal. Tes todo medido, polo que vexo. Todo vai medido. Ben, ves que leva sal para 90 litros. 90 litros? Claro, máis ou menos. Este é un mellorante. Mellorante. Mellorante, lle chamamos así. É un produto feito a base de fariñas e de nada químico para que nos levante ben o pan. Juan, xa temos a fariña toda botada. Que ingredientes nos faltan? Nos falta botar agua. E cando amasemos, o fermento, o masa madre. Lle dá sabor e axuda a levantar as masas coa levadura. Que é esa masa madre? Esa masa madre, masa do día anterior, se remove un pouquiño, se bota fariña, un pouco de sal e se fai outra pequena masa. Sin a masa madre non habría pan o día seguinte. Exactamente. A que altura nos ten que chegar a auga para que saibamos que xa está? Nada, a agua que empezar a andar, unha vez que se bota, máis ou menos, se vamos dando pouco a pouco á máquina. Para que vaya... Para que vaya chupándome, xa empezar a chupar agua. Porque senón, nos vertiría todo para fora. Entón, paramos un poquinho, que se chegue botando auga, e volvemos a andar dentro un poquinho. Auga do río Velelle, pero que fría está. Está ben do enfriador. E iso porque lle botamos auga fría? Porque senón as masas non nos saldrían correctamente. É dicir, esa agua ven do río Velelle, pero ben tratada como se fora para consumo humano, con cloro. O cloro lle influye ao que é o gluten. Se vai a agua quente, non sacarías o que é a masa correctamente. Entonces, hai que rebaixar o cloro. A única forma de rebaixar o cloro é con enfriándoa. Do andar se vai poñendo, sale arriba a fariña do país. A que lle vai dar ese toque característico do pan de neda. Pois a amasar ese pan, que menos mal que o fai unha máquina. Imagina a facer todo iso a man. Que lle imos botar aquí? O fermento, masa... Chegou o momento de botarlle a masa madre, que é o que vai facer que suba o pan. E en canto estea ben mesturadiño, que máis? Botamos unha pouca fariña así. Para que lle botamos esa fariña? Para que se despegue da máquina. Para que se despegue ben? Sí. Se queres a elasticidade, podes tirar de lo que queiras. E agora facemos así. Collemos a máquina, levantámola. Isto adianta moito o proceso da fabricación do pan. María, aínda así, sí que ides ter que traballar, eh? Mi madriña, canta masa. Parece unha cascada. Unha cascada de pan. Ahora cerro así. Ai, cerras así? Este tende que seguir facendo igual que antes. E isto para que? Para que colle consistencia, para que non se che vaya... Que habría que facelo con todo, refírome. Se na casa estamos facendo pan, tamén debería facerse isto? Sí, bueno. Pero, bueno,
Se é distinto, vai amasado a mao e non ten nada que ver unha cousa co outra. Ala bautizar outra vez. A bautizamos. E agora a reposarei. Canto tempo temos que deixar así a fermentar? Unha hora, máis ou menos. Unha hora. 3/4 de hora, unha hora. Juan, xa subeu? Xa subeu, un montón. Estamos pesando a masa, porque hai distintas modalidades de peso, vamos. Que estamos facendo agora? Barras? Unhas barriñas pequeniñas, unha barra de como un panecillo. Cantas formas diferentes podemos presentar o pan de Neda? En barra do país, en pieza de medio, bolas, bolos. De cantos son agora? Estes son bolos de 2 kilos. E cal é a forma que máis se vende? A bola de kilo. A de kilo. É a máis consumida. A máis consumida, E tamén son moi comuns as dun kilo e as de 2, non si? Sí que che hai variedade segundo a forma e o peso. E agora o pan vai descansar unha horiña máis. O pan pide tempo. Chegou o momento de darlles a súa forma definitiva. Uns serán bolos baixos, outros serán roscas. A cocer. Por certo, vai a forno, sí que colle pan aí dentro, eh? Cando vexo na panadería, este pan brilla, por qué? Porque levan uns golpes de vapor, os fornos levan vapor. Se lles dá os golpes de vapor é o que lle dá o brillo ao vapor, é o que lle dá a humedade dentro do forno. Canto tempiño ten que estar agora o panciño aí no forno? Depende do tamaño desto. Unha bola de kilo sobre unha hora, un bolo de 2 ou unha hora e pouco máis, iso depende de... Eso, queren cocido, Mais blando... esperas... Ou queren cocido, blando, iso depende do cliente tamén. Ten que ir con moita paciencia, a elaboración do pan. Con paciencia e ao gusto do consumidor, que a cada un nos gusta dun ou doutro xeito. Aquí xa por exemplo, temos dúas formas. Dúas formas. Unha así e outra así. Un bolo baixo e un bolo alto. Se colocas Forma horizontal. así, se vai humedecer a humedade, vai ablandar moito o pan. Bueno, o traballo aquí xa rematou. Agora... Toca aos repartidores. Sí. Coller o pan cargado nas caixas e repartido para todos os nosos despachos. É dicir, dentro dun par de horas, todo Ferrol amanecerá con pan fresco feito por nosos á noite. Exactamente. Pois voume cos repartidores a cargar as furgonetas e ver como arrancan. Moi bien. Vamos aló. Iso, María, que non vai a quedar ninguén sen pan. Vamos aló. Alumnos, estivestes ben atentos, porque hoxe aprendimos a facer pan de Neda. Eu continuo cargando as furgonetas porque teño 16 e xa logo se fai día. Que outras receitas podemos facer coa masa do pan? Pues, por ejemplo, la empanada gallega. La empanada galega con bonito de urela, o bolo priñado, e que máis empanadillas, podes facer palitos, podes facer varias cousas. Bicas. Bicas que se fan con pan. Bases. Bases. Para pizza. Pizzas, sí. Sí, también, todo eso. O pudding. Ay, es que no me gusta nada el pudding. Hay la coca también. Bueno, despois tan, pero bueno, hai que meterlle despois nata, ovos, hai que meterlle, entón sacarás todo o que queiras, non? En repostería. Bolas de nata, bicas, non sei, cosas así, non? En Galicia temos máis de 2.500 panaderías e moitas delas, como esta de Lalín, fan empanada. Que tal? Como estamos? Que tal? Manuel Lalín, panadeiro collido nas patacas. Naceu no seo dunha familia panadeira. En vez de plastilina, xogaba con masa. E así foi collendo práctica. No Deza, a súa empanada ten lista de espera. Coa mesma masa coa que facemos o pan todos os días, Exactamente. hoxe imos facer unha empanada. Bueno, por suposto, hai outras formas de facelo. Podese botar un pouco de aceite, botar uns huevos, o sea, xa é outro tipo de, digamos, de traballar a masa. Pero, bueno, en principio, nos ao 100% traballámola ca base da masa da empanada do pan. Escoitade ben, aspirantes. Punto importante na lección doxe. A empanada pode facerse coa mesma masa do pan. Interesante. Vexamos. Apartamos 2 anacos. Sí. Deixei este, ahora quedou este amasino un pouquiño, vámonos deixar levedar. Vamos preparar o recheo da empanada, neste caso vai ser de polo. Empanada de polo.
Que boa idea. Sí, sí. Pero bueno, vamos a empezar. Temos aquí o polo, a carne de polo, casi 1 kilo, depende un poquinho a cantidad que queiramos facer. Temos que cortala, temos que picar a cebola e picar un pouco a carne. O primeiro paso dos nosos cociñeiros é cortar a peituga do polo en dadiños pequenos. Que hai que facer agora? Xa temos o polo picado. Usamos, prácticamente cebola, moitas veces da casa. Manolo pon un fondo de aceite na tarteira e despois a picar, verdade? Botamos o xetal un poquinho máis. Como hai que picar a cebola? Picámola así ao largo. Para unha empanada. Non moi gorda. Hai xente que pica en cuadradiños, pero bueno, despois isto xa vai mermando e en cuadrados non queda tan bonito. Quedase moito máis líquida, non? Acaba, e además tamén acaba santos, o sea. Pois que non se diga a cebola para dentro cun bo aceite. E agora que, María? Cal sería o seguinte paso? Pois agora vamos a poñer ao lume, ao lume lento, botamos un poquinho máis de aceite así por riba, e nada máis, vamos a pasar simplemente. E deixamos que poche. Exactamente. Ten que ser constante este... Home, mellor é estar pendiente dela. Despois pasas, cheira queimado, sabe queimado. Mira, que erros cometemos cando facemos as empanadas na casa? Pois ou pasamos menos a cebola do que deberíamos, ou mezclamos un poquinho antes de tempo os ingredientes, pero bueno. Pero para que non sepa si a empanada de panadería ou nunca vai saber igual. Home, nunca vai saber igual. Despois tes o forno, o calor do forno non é o mesmo o da cociña, é forno de leña, de pedra, etc. Ai, María, a cebola do país ten un sabor e unha suavidade moi especiais, pero é necesario que pochen con calma. Nada de 5 minutos e xa está. Un toque de colorante para darlle ese amareliño que tanto nos gusta. Así que paciencia, lume non moi forte e dedicarlle un pouco de tempo, que seguro vale a pena, María. Vemos que está no seu punto porque onde yo notamos. Cando vemos que está ben tenra, é o momento de botarlle o polo. Vamos a engadir o noso poliño. Ahora ya desde así o polo. Aeito, non? Sí. Así. Todo? Todo. Así, todo para dentro. Botelle agora así unhas arenillas de sal, non moita. E con ese chisco de sal e o polo dentro, toca esperar a que se faga a carne. Cando sabemos que está pasado o polo? Cando está así con cor, cando cambia a cor? Cando lle cambia un poquinho a cor do polo, sabemos que o polo tira así a blanca, a blanquecina. Cando este así un poquinho casi todo, pues prácticamente xa está. Despois deixámoslo enfriar un pouco. E logo, para que ten que refriar se se vai volver quentar no forno? Todo máis ben para despois, cando o botas na masa, date conta que a masa está extendida, si isto está quente, o botas na masa, a masa xa está blanda. Se o botas na masa, ainda blanda máis. E despois, se o queres cocer, queda a masa para baixo blanda de todo, sin cocer. Entón, nós o que queremos é que por abaixo este algo cocida. Pupilos, mentres a refrío o recheo, imos coa masa de pan, que xa estará levedada. E toca estirala para cocer a nosa empanada. Botamos un poquinho de aceite. Simplemente para que non se pegue, digamos, a masa no fondo. Tampouco botarlle unha cantidad enorme. Porque enchuparíamos a masa. Claro. Temos a masa lébeda. Agora collemos, estirámola así un poquinho. Ves que agora a masa está xa lébeda, está moi blandiña. Vamos a estirar co rodillo. Esta vou apartar un poquinho. De dentro para fora. De dentro? De aquí para fora. Por lados. Oi. Veña, María, que deis hai unha empanada xigante. Tipo se empeño. Pero Manuel ten máis experiencia. Non hai que ver que práctica tes, eh? No. Hai los que teñen máis práctica. Pero, por exemplo, podes pegarche por abaixo, botamos un poquinho así de fariña, para poder collela. Ahora que era la culler, e arráncala, desfáichese. Entón, iso é o que tens que evitar. Que este sueltiña. Claro. Bueno, ese traballo deixo a ti, eh? Bueno. Que me dá un pouco de medo. No, é fácil, mira, ves? Así, máis ou menos. E opa. Como unha camisa. Sí. Pues ahora vamos estirando. Evitamos que rompa. Acomodamos a masa no molde e, por fin, botamos o recheo. Isto vai collendo forma, pupilos. No, primeiro camao, para que non che vaya con moito líquido.
Entonces escurrimos así un pouquiño. Evitas tamén un pouquiño que che ablanda a masa. Primeiro botamos nas esquinas, que é onde, cando o comes, sempre que che queda máis restos de pan e diste, Bueno, o máis rico é as esquinas, eso dende sempre. Pois eu casi che diría no medio. Non? A mira que ben empatamos así. Eu casi diría no medio, pero bueno, a mí gustame a masa, non gustame o pan. Ahora vamos a botar un poquinho de pimiento, que sempre lle dá un toque. Tiras. Estou de acordo. Unhas tiriñas de pemento morrón sempre lle dan un toque de cor e sabor. Vamos facer a outra parte de arriba. Veña, María, a mesma técnica. Estirar de dentro para fora, uniforme, e xa está lista para colocar a tapa da empanada. Poñemos, por exemplo, polo medio. Depende un poquinho. Ahora, por exemplo, está un poquinho blanda, pois botámosla así no medio. Se non, empezas a dar la paña. Ves que ahora, digamos, rompeu así un poquinho, pero apriétala. De todas formas, hai que facer un burato para que non crezca a masa para arriba, para que respire, para que o vapor poida salir, nada máis. Por exemplo, xúntale. Corte a medida, revirar os bordes e os últimos retoques. Adornámoslo con tiras, podemos facer ou deixar así, como ti queiras. Adornamos. Pois adornámosla. Usar as mans na cociña é un prazer case infantil, verdade, María? Unha rosquilla. Poñemos aí no medio, se tens moita cantidad de empanadas, pois tens que buscar a forma de distinguila. Nós, por exemplo, pones unha P ou varlle poñendo un nombre para quen é, depende un poquinho como sea, non? Entón, esta como llemos poñer? Decoramos la empanada, que quede bonita. Pois voulle facer unha inicial, ten razón. Alumnos, atendede porque agora ven un dos puntos máis importantes, que é firmar a empanada. Así que imos facer unha M que vai por Manuel e máis por María. Home, María, sei que os autores sodes importantes, pero o máis importante agora será cocela, non? Así, xa está. Aí queda. Canto tempo hai que deixala no forno de leña? Pois agora, por exemplo, conforme con esa temperatura, pois igual unha media hora. Vale. Perfecto. Pois a esperar. Eso temos. Mirar. Eu creo que xa está. Xa estaría. Sí. Isto pesa moitísimo. Vas con cuidado, agora. Que calorazo bota isto. Agora bótala aí, bótala aquí encima, aí a direita. Aí, así, deixa caer. Xa está. Que enfríe. Deixámola enfriar. Sopramos un poquinho para que enfríe. Claro. Bueno, despois deste tambo traballo, tenemos que probala. Querela probar? Quero probala, claro que sí. Tamén a probaba eu, con esa pinta que ten, que empanada vos quedou. O rosquiño para ti, vale, moi ben, aí o tes. Como se pode ver, a miga é a mesma. O menú pan, xa... Pero é o mesmo, é como casi prácticamente facer un bocadillo. No exterior, correcto. Deixámoslo cocer e toda esa salsa tamén axudelle un pouquiño. Vamos botar así un cachinho por aquí. Ya deu, está? A probar. Aproveite. Quedounos estupenda. Está riquísima. No seu punto de cocción, o polo está estupendo. Hai xente que lle gusta un poquinho máis cocida, pode estar máis cocida, pero... A cebola estupenda. Está no seu punto, a cebola ben ves que non... A parte práctica é sempre o momento máis divertido das leccións, Merecémonos un brindis, Manuel. Vamos brindar. Que o equipo facemos, verdad? Saúde. Saúde. Repaso da lección. Para aprender a facer pan precisaremos fariña de trigo, millo ou centeo dende antigo moíase no muiño. Mesturámola con auga, sal e fermento e xa temos a masa. Unha vez estea ben amasada e se deixou levedar, hai que cocela. E co traballo ben feito, toca probar o resultado, aspirantes. 100% pan galego. Pois xa ben vedes, alumnos, a mellor forma de rematar un programa é degustando o produto elaborado. Así que, ata a vindeira semana. Moito nos gusta acabar comendo encollidos nas patacas, pupilos. E logo non, eche unha boa forma de acabar case calquera cousa. Vémonos nunha semana encollidos nas patacas.